Ah, bueno, está en grabación un poco, lo voy a hacer. Se oye ahora. Probando pleno ordinario del día 3. ¿Por qué? O sea, por YouTube. Ya lo ves, ¿no? Bueno, sí, probando, dice. Prueba del día 3 del pleno. Vale, pues ya está. Ya puedes. Sí, ya. Sí, bajito hablo. Bueno, pues a dormir tú. Venga, gracias, hasta mañana. Chao, chao. Ven con calma, que estoy yo. Chao, chao. Bueno, vete con tu madre. Sí, sí, ven con calma, no hay ningún problema. Pues que tienes están hechos. Ah, pues eso, con calma. Chao.
Pois boa tarde a todos, todas, benvidos, benvidas. Estamos no pleno ordinario do mes de xuño, e comenzamos, polo tanto, polo primeiro punto da orde do día, que neste caso é o expediente 4742, moción do Partido Popular, pola que se solicita o apoio do Concello de Barbadás para a posta en valor do Castro de Trelle. Ten a palabra o seu vocero ou voceira. Boas tardes a todas e a todos. Case un século despois de que Florentino Cuevillas realizara o primeiro inventario do Castro de Trelle, alá polo ano 1928, as asociacións Porta da Cadea de Sobrado do Bispo e Amigos do Patrimonio de Toén están a loitar por recuperar e por pôr en valor este ben patrimonial hoxe agochado, en colaboración cos seus veciños e veciñas. Foron dúas as publicacións presentadas por estas asociacións sobre o xacemento, a última o pasado día 11 de maio no Fidalguiño, que contou coa colaboración do Concello de Toén, Castro de Trelle, Historia, Tradición e Futuro, libro que recopila documentación sobre o Castro dende a Idade Media ata agora, xunto coa tradición oral das xentes que deron a coñecer o lugar fora de Galicia. Dende Cuevillas a Camilo José Cela recolleron lendas de habitantes dos concellos próximos. Foi esta a presentación a antesala das escavacións, previsto o seu inicio o vindeiro mes de xullo, que pretende sacar a luz un ben patrimonial que os arqueólogos estiman que estivo activo dende o século I a.C. ou II despois de Cristo. Compre lembrar varios achados como a pedras de afiar e fusaiolas, ademais de murallas que quedaron alteradas logo da apertura dunha pista, que tamén propiciou novos estudos sobre este xacemento monumental que se divide na coroa que alberga varias cabanas circulares para darse conta da importancia deste espazo. Aínda que a súa denominación fai referencia a unha localidade do concello de Toén, este enclave atópase na confluencia deste municipio xunto cos de Barbadás e Cartelle, nun lugar privilexiado onde se pode observar o sur da provincia de Ourense e incluso o de Portugal. A nosa contorna máis próxima non conta con patrimonio destas características e probablemente este vai ser algo totalmente novo para os veciños do noso concello, ademais do alto valor didáctico que conleva para escolares e outros colectivos actividades de lecer e tradicionais. Están previstas visitas guiadas abertas durante os traballos para ir dando a coñecer os resultados desta recuperación arqueolóxica. Por todo elo, e co afán de saldar unha conta pendente con este enclave, dende o Partido Popular de Barbadás trasladamos ao Pleno do Concello os seguintes acordos. Acordo número 1. Instar ao Goberno Municipal do Concello de Barbadás a colaborar de xeito económico e institucional co proxecto de recuperación do Castro de Trelle. Como punto número 2, establecer un convenio de colaboración coa Asociación Cultural Porta da Cadea co fin de facer efectivo o apoio do Concello de Barbadás nas actuacións de posta en valor e divulgación da cultura do noso municipio que a mesma está a desenvolver. Pois ben, despois de ler a moción, este é un proxecto que consiste en unha excavación arqueolóxica para unha posta en valor do Castro de Trelle, identificado como un dos castros máis importantes da comarca. Incluso Florentino López Cuevillas, en 1933, o considerou así. O obxectivo principal é comezar coa recuperación arqueolóxica deste enclave, un dos máis importantes desta comarca. Os obxectivos previstos son os de recuperación dun ben patrimonial para todos e todas as veciñas e veciños e xente de Galicia en xeral. A idea é que sexa un punto de encontro, de hermanamento e de referencia para os concellos, pero tamén é máis importante para a xente e incluso tamén para os escolares ou outros colectivos para que poidan visitar o lugar e dar a coñecer isto importante ben patrimonial. A Asociación Porta da Cadea naceu no pobo de Sobrado a finais do ano 2019, tras un baleiro sociocultural existente no pobo, a cal perduraba durante varios anos. Xa no ano 2020 realizáronse varias actividades, tendo que frear a progresión da asociación e os seus actos debido á pandemia por o COVID, volvendo as actividades de forma máis cotidiana durante o resto dos anos ata a actualidade. A xestión destas actividades culturais e sociais contan actualmente con unha gran participación veciñal,
dato que poden corroborar os membros do Goberno, xa que en algún destes superouse en máis de 400 persoas a asistencia, sendo a media de uns 200 persoas máis ou menos por actividade. Esta xestión aumentou a riqueza e cultura deste pobo e dos arredores. Non sei se me queda... Pois sigo na seguinte intervención, segundo... Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Boas tardes a todas. Do Partido Popular. Para explicarnos un pouco o que fan e o que necesitan. En segundo lugar, creo que este Concello, se non me sacan, se non me equivoco, colabora xa económicamente con esta asociación, por medio dunha subvención. Este proxecto de recuperación dun castro, nós creemos que debe ver da Xunta de Galicia, quen debe ser o que promova e faga este tipo de cousas. En todo caso, ao mellor, mancomunarse entre 3 concellos para pedir unha subvención á Xunta de Galicia tamén podría ser outro xeito de buscar este tipo de apoio económico. Pero que a iniciativa parta do Concello para levar a cabo un proxecto de recuperación arqueolóxico, vamos, parécenos meterlle ao Concello outra competencia que non é dele. Entonces, vostedes saben cual é a situación económica do Concello, parécenos un pouco este acordo, habería que matizalo moito. En segundo lugar, pois, sí, un convenio de colaboración, pero, bueno, supoño que o convenio de colaboración estará firmado na subvención que recibe esta asociación. E senón, pois sí, poderíase articular algún tipo de convenio no que o Concello apoie dentro das súas necesidades a divulgación destes traballos. Agora, que o Concello económicamente poida afrontar este tipo de cousas, xa digo, isto é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia, porque isto é patrimonio cultural de Galicia, non do Concello de Barbadás, nin do de Toén, nin do de Cartelle solo. E, por dicirlle algunha cousa, xa dixen que estaba totalmente de acordo en boa parte da súa exposición, cando din vostedes aquí a nosa contorna máis próxima non conta con patrimonio destas características, ben, vostede, non sei se é coñecedor que o Penedo do Tangaraño é algo que sí... Ten que rematar, don Ramón. Bueno, deixe... Bueno, grazas. Don Serafín, ou dona Nuria, perdón. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, desde o BNG concordamos co sentido desta moción, que entendemos busca verter luz sobre o noso patrimonio histórico, como pode ser o Castro de Trelle. Sin entrar aí no concreto sobre a posible ubicación real do castro, ben sexa Trelle, Toén, Barbadás, Cartelle ou en esa confluencia dos 3 concellos. E, bueno, sin tampouco observamos ou pretendemos hoxe aquí traer unha emenda ao respecto dos acordos que trae a moción, non? Pero sí que acreditamos tamén, pois eso, na necesidade futura de un, como dice o portavoz do Partido Galego, de un posible, ou de necesidade de un convenio de colaboración entre estas 3 institucións, tamén coa Xunta de Galicia, para, efectivamente, acabar pondo en valor este castro que hoxe por hoxe, como
sucede con moito do patrimonio histórico deste país, pois moito está enterrado entre xestas e uces porque nunca, a veces, pois non se destinaron pois as inversións precisas e os traballos precisos para poder restauralos, non? E isto sería un pouco o que temos que decir na primeira intervención. Grazas. Moitísimas gracias. Dona Ana, ten vostede a palabra. 3 minutos tamén. Boas tardes a todas e a todos. Como se falou anteriormente, é sabido que tanto a Asociación Cultural Porta da Cadea do Concello de Barbadás como a Amigos do Patrimonio de Toén están a traballar para recuperar e pôr en valor este ben patrimonial que hoxe por hoxe atópase agochado. Como vostedes din, o pasado 11 de maio no Parque do Fidalguiño celebrouse a presentación do libro Castro de Trelle, Historia, Tradición e Futuro, que supón antesala destas escavacións que se iniciarán, como vostede tamén comentou, previsiblemente este vindeiro mes de xullo. A dita presentación asistimos o alcalde e máis eu como representantes do equipo de goberno para apoiar esta iniciativa cultural e defensora do noso patrimonio histórico. Somos coñecedores tamén de que dita excavación se inicia con fondos subvencionados por parte de outras administracións. Os modos de colaboración para este tipo de excavacións pasan por unha colaboración institucional entre distintas administracións para poder ser reais e efectivas. Como poden ser administracións, por exemplo, a Deputación, o INORDE, a Consellería de Cultura e incluso as universidades da nosa comunidade autónoma. Aínda que a intermediación a realicen asociacións culturais como é este caso. Este enclave atópase na confluencia deste municipio do noso xunto cos de Cartelle e Toén, ocupando en Barbadás unha superficie de 18.371,54 metros cadrados, o que supón un 20,15% da superficie total do Castro de Trelle. Dende o equipo de goberno consideramos que a aportación económica debe ser proporcional á superficie ocupada, polo que solicitamos emendar o texto que se somete a votación. Así, onde di instar ao Goberno Municipal do Concello de Barbadás a colaborar de xeito económico e institucional co proxecto de recuperación do Castro de Trelle, debe dicir instar aos gobernos municipais de Barbadás, Cartelle e Toén a asinar un convenio de colaboración co proxecto de recuperación do Castro de Trelle. A aportación económica será proporcional á superficie ocupada. E suprimir o punto número 2 da moción, xa que este Concello, dende a área de Cultura, leva colaborando e apoiando a Asociación Cultural Porta da Cadea a través de subvención por concorrencia competitiva dende hai 3 anos. No ano 2021 recibiron 1.874,93 euros, sendo 5 os solicitantes da subvención. No ano 2022, 1.083,84 euros, sendo 8 os solicitantes, e no pasado ano 2023 recibiron 979,56 euros, sendo 9 os solicitantes desta subvención, acadando unha puntuación esta asociación cultural de 12 puntos. Ten que rematar. Moitas gracias. Don Luís, prosigue vostede, supoño, non? Ben, señor Padrón, voulle a decir, vostede ven de suprimir non, nos orzamentos, tamén tiña unha de concurrencia nominal e pasou a ser unha de concurrencia competitiva e pasou ao campo de parada a ter unha nominal, non? Non foi así? Bueno. Entonces, eu lle vou a decir que para poñer en valor e para iniciar todo isto, a Xunta de Galicia colaborou, vale? A través da DERCOU, que é a Asociación para o Desenvolvemento Rural da Comarca de Ourense, solicitouse unha subvención, vale? A subvención a GADER, Consellería de Medio Rural, na convocatoria medida líder de Galicia, na que lle van a aboar un 70% do inicio que van a cometer agora. Entonces,
creemos que a Xunta de Galicia está a colaborar, a Deputación van a ter as súas reunións tamén para dar un paso ao frente tamén para ter colaboración. O Concello de Toén sabemos que aportou económicamente, axudou no desenvolvemento do libro O Castro vale? Castro de Trelle, Historia, Tradición e Futuro. Entonces, nós só pomos en valor o que temos aquí no noso Concello de Barbadás. Queremos que asuman entre todos, que nós non dicimos que un tanto por cento. Evidentemente, eso terase que sentar entre as asociacións, o Concello, e valorar as aportacións. Nós por eso non vimos cunha cuantía, non vimos cunha cuantía de 200.000 euros, 100.000 euros, non, ou 20.000 euros ou 10.000. Eso ten que ser as asociacións, xunto coas comunidades de montes, xunto cos concellos, os que negocien esas cousas e, por lo menos, que non se free isto. Nós queremos que isto non se free, que pouco a pouco, que sabemos que é un primer paso, pero que pouco a pouco e ano tras ano se poden conseguir moitas cousas por a cultura e por o futuro tamén de Barbadás, porque é moi interesante. Sí que falamos de 3 concellos, pero o de Barbadás hoxe é un dos concellos máis grandes e do que pode aportar moitas cousas. Entonces, pódense facer moitas cousas entre obradoiros, colaboración dos colexios, exactamente, institucionalmente, estar máis aí, presentes e sentarse, colaborar. Nós pedimos un paso ao frente do responsable deste Concello para que isto non se free e que siga ano tras ano desenvolvendo e, por lo menos, que eles poidan seguir ao frente deste gran proxecto. Moitísimas gracias pola súa intervención. Don Ramón. Bueno, rápido para deixarlle tempo ao meu compañeiro. De acordo coa proposta da señora concelleira, e gracias pola información que se aportou, pola súa intervención. En segundo lugar, ahora, na súa intervención, parece que isto é unha moción contra Ramón Padrón. Mire, para informarlo, a Agrupación Deportiva Praia de Piñor leva tendo subvención nominativa desde hai 9 anos. Nunca tuvo competitiva. Moitas Gracias. Bueno, evidentemente a miña postura forma parte da postura do grupo de goberno, pero bueno, para matizar unha serie de cuestións das que non se fala nin na moción nin en términos xerais. Evidentemente o patrimonio histórico arqueolóxico do Concello de Barbadás pois é algo interesante para potenciar dentro do Concello de Barbadás e creo que eso non cabe ningunha dúbida. Ben sexa económicamente ou con medios materiais e humanos, como xa nalgún momentos nos solicitou o presidente da Asociación Porta da Cadea, e que este concelleiro mesmo estuvo esta mañá con el falando desta cuestión e dixenlle que, evidentemente, dentro das nosas posibilidades, pois, incluso xa non falando de termos económicos, que me remito ao que a Concelleira de Cultura está a trasladar, sí que nos colaboraremos de xeito con personal, vale, no momento que se nos requira, como xa no seu momento foi solicitado no pasado que ao final non se iniciaron as excavacións. Teño que decir tamén que proporcionalmente o Concello de Barbadás, como xa dixo a Concelleira de Cultura, é un dos que menos superficie de castro ten naquel lugar, e que as competencias, como sempre, e despois temos outra moción relativa ás competencias que asumimos os concellos. De feito, a Xunta, que sí que deu unha aportación, se non me equivoco, de 13.000 euros para... 14.000, sí. 13.000 e pico euros para iniciar esas excavacións e que a asociación, tanto Amigos do Patrimonio de Toén como Porta da Cadea, están pois buscando o resto da financiación para achegar esa excavación. Teño que decir que eu, a miña opinión particular, e a miña opinión, digamos, pois por experiencia dentro da administración, é que este tipo de actuacións deben ser realizadas e promovidas non por asociacións privadas, aínda que por deixadez da administración, neste caso, non da administración municipal, sino daquelas administracións máis potentes, ben sexa Diputación, ben sexa Xunta de Galicia, ben sexa Ministerio de Cultura, son os que teñen que promover este tipo de actuacións e non delegar sempre nas asociacións, que finalmente as asociacións teñen que recurrir a pedir axuda ás administracións locais. Con respecto a pois o meu voto, pois remítome a miña participación no grupo de goberno. Gracias. Grazas, don Daniel e don Ramón. E ten a palabra o voceiro ou voceira do Bloque Nacionalista. Sí, ben.
A ver, por nosa banda un pouco reiterar a intervención, a primeira intervención que tivemos no primeiro turno. Nos concordamos, xa digo, co sentido da moción, que podan ser exactamente estes acordos que podan ser os que emenda o Partido Socialista, que, por certo, non sabemos se o Partido Popular acepta as emendas ou non do PSOE, terán que clarificarlo na última intervención para saber efectivamente o sentido tamén finalmente do voto e que tipo de acordos pretendemos aprobados aquí, pero si, nós de logo concordamos en que efectivamente hai que pôr en valor o patrimonio, en que hai que efectivamente establecer os convenios de colaboración coa Xunta, cos concellos implicados e donde puderan tamén coparticipar as distintas asociacións que estén interesadas no desenvolvemento destes traballos, e o que se trata é de, efectivamente, encamiñarnos no futuro para pôr en valor o noso patrimonio, como neste caso pode ser o tema do Castro, que é algo que está ata o día de hoxe pois abandonado, non? Entón, nós estamos no camiño do que se propón. De acordo, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra dona Ana Peleteiro, por favor. Ben, respecto ao que comentaba o compañeiro do Partido Popular, decir que sí que é certo que a Asociación Cultural Porta da Cadea, Amigos do Patrimonio e o Concello de Cartelle xa se reuniron, estiveron en contacto, de feito as excavacións son resultado desas reunións. Tamén é certo que Cartelle se saiu fora, desestimou a oportunidade de participar neste proxecto porque non estaba disposto a aportar o 30% que exixía a subvención da Xunta de Galicia. Con respecto ao tema de suprimir o punto número 2 da moción, gustaríame facer un inciso e tirar de refraneiro popular, porque é un refrán moi acaído para este punto da moción. Donde dije digo, digo Diego. Miren, vostedes, concelleiras e concelleiros do Partido Popular, fai tan só 7 días, no pleno extraordinario que se celebrou o luns 27 de maio, votaron a favor do Plan Estratéxico de Subvencións para este ano 2024. Plan que foi aprobado por unanimidade, lembrollo. Por certo, é que non contempla ningún tipo de convenio con dita asociación cultural. Non é menos certo que, aínda que votando a favor, don Manuel, concelleiro do Partido Popular, alude que lle chamaba poderosamente a atención a cantidade de subvencións nominativas que aparecen en dito plan. E tan só 4 días despois presentan esta moción na que solicitan establecer un convenio con dita asociación. Consideramos que a coherencia e a responsabilidade deben ser os piares que fundamenten o noso labor político. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Ana. Ten a palabra don Luís, ten un minuto agora mesmo. No Concello hai que valorar moitas veces o que a xente do pobo fai e curra. Teño un minuto e non me dá tempo, pero vouche pasar, se queres, todo o que leva feito esta asociación dende hai cousa de 4 anos. 4 anos, vale? Entón, o segundo punto, vámola manter. O primeiro, sí que podemos poñer que esta colaboración podería estenderse aos concellos implicados no que se negocien as condicións de tal colaboración. Eso é o que nós pomos sobre a mesa. É dicir, o primeiro punto, meteríamos a todos os concellos implicados e o segundo está tal cual, porque está ben redactada. Moitas grazas. Moitas grazas, don Luís. Quero saber como queda, A Pablo. ver, Eu la lea. volvo a dicir que na colaboración, é dicir, na colaboración de xeito económico, esta colaboración podería estenderse aos concellos implicados no que se negocien as condicións de tal colaboración entre os 3 concellos. Ramón, esas cousas é sentarse e falalas. Non tú ahora non veñas a decir que o Concello pudo ser que nun momento mellor non tal. Eso non quere dicir que non se podan sentar a falar e a tal. Eso é o noso punto a modificación.
Eu me teño que empezar. Como ben dixo a Concelleira de Cultura, tanto ela como a min estivemos na presentación do libro divulgativo das actividades en relación ao Castro de Telle e a súa historia. Pois ben, hai que sinalar unha cousa. En primeiro lugar, na moción que vostedes plantexan, en ningún momento se fala da participación ou colaboración da Deputación, cando a Deputación é un ente provincial que é a que debe aglutinar precisamente os traballos que poden facer entre tres concellos como este caso. Non se menciona para nada. O mellor sería a Deputación a que debería encabezar ese proxecto para poder colaborar as tres entidades municipais. Pero, por outro lado, tamén cabe sinalar outra cuestión. A Universidade de Vigo son ideas para este colectivo, que non sei se as xestionaron ou non. Vostedes que están en contacto con eles, son os ponentes da moción, poderían aclaralo noutro momento. Puxéronse en contacto coa Universidade de Vigo, que fai excavacións arqueolóxicas prácticamente de xeito gratuito. É unha pregunta, nese caso. Pois ben, ningunha dúbida sobre o que fai esta entidade cultural, pero a Universidade de Vigo podería colaborar perfectamente tamén nese traballo. E se non colabora, gustaríanos tamén saber cal é o motivo. Procedemos á votación. Votos a favor? Bueno, non aceptaron a emenda, en principio. En parte, pero por eso leu. Para que eles voten, para que a xente vote, facemos esa pequena modificación. A segunda non aceptaron. O segundo punto queda tal cual. E o primeiro engaden o que repite, por favor, por se acaso. Ampliamos onde pon Barbadás. Levantei, a ver. Instar ao Goberno Municipal do Concello de Barbadás. Instar ao Goberno Municipal do Concello de Barbadás a colaborar de xeito económico e institucional co proxecto de recuperación do Castro de Trelle. Esta colaboración podería estenderse estenderase aos concellos implicados no que se negocian ou se negocien as condicións de tal colaboración. Creo que quedou clara a modificación do primeiro punto. Votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 4.801, moción do Partido Socialista e Democracia Orensana relativa ao financiamento dos gastos de mantemento dos colexios públicos no Concello de Barbadás. Ten a palabra dona Marcia Pérez. 5 minutos ten. Moi boa tarde. Paso a facer a exposición de motivos da moción que presentamos hoxe neste plenario. Ninguén cuestiona a importancia da educación como un piar fundamental, que senta as bases para o desenvolvemento futuro das persoas e, por iso, as administracións públicas estamos na obriga de velar para conseguir unha educación pública de calidade. E esta pasa por realizar tamén un bon mantemento dos centros escolares. No noso concello, cunha poboación maioritariamente nova, contamos con 2 centros educativos públicos, no que están escolarizados neste curso 2023-2024 un total de 620 nenos e nenas. Cada un dos colexios teñen unhas dimensións e características diferentes e precisamente un deles, o CEIP Filomena Dato, celebra este ano o seu 25 aniversario. O segundo colexio, o CEIP O Roxidoiro, é un colexio de construción máis recente. Por estas circunstancias, cada colexio presenta unhas deficiencias e unhas necesidades de mantemento diferentes. É crucial abordar as deficiencias, sobre todo no mantemento e conservación dos centros. E sabemos que é unha responsabilidade do Concello, pero tamén é certo que é unha responsabilidade que require dun gran esforzo financiero dentro dun orzamento pequeno como ten o Concello de Barbadás. Hai que lembrar que neste momento, desde o Concello, asúmese a limpeza tanto no interior como no exterior. A luz, a auga, o ascensor, a prevención de pragas, as alarmas, os extintores, o persoal de conserxería, que mira por donde en educación secundaria, que tamén é obrigatoria, está asumida xa pola Xunta de Galicia. E todas as reparacións que van surdindo ao longo do ano. Os concellos facemos moitas obras de reparacións
nos centros educativos, xa que somos a administración máis próxima e, por suposto, a máis interesada en que os colexios funcionen sen problemas e con seguridade, pero tamén a colaboración de outras administracións públicas pero sen a colaboración de outras administracións públicas. É moi difícil realizar este mantemento de maneira adecuada. É fundamental que se destinen os recursos necesarios para manter os nosos colexios en óptimas condicións e, por iso, desde a Consellería de Educación, conxuntamente coas direccións dos colexios, demándanse ano tras ano unha serie de actuacións, moitas delas imprescindibles e urxentes, que non son atendidas. Cada colexio conta anualmente cunha partida denominada gastos de funcionamento, onde pode entrar case de todo, desde mantemento de fotocopiadora, compra de material funxible, material didáctico, material informático, mobiliario, excursións, gasolios, pero por suposto, este gasto de funcionamento, este orzamento nesta partida é de todo insuficiente. A moción proposta busca otorgar maior autonomía aos centros educativos para xestionar o seu propio mantemento, garantindo que se asignen os seus orzamentos de maneira eficiente e acordo ás necesidades reais de cada colexio e, doutra banda, que a Xunta asuma a súa responsabilidade no mantemento dos centros educativos, asegurando unha contorna adecuada por desenvolvemento e benestar dos estudantes e o persoal docente. Unha responsabilidade coa que se comprometeu cos acordos do Pacto Local asinado entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias en xaneiro do 2006, onde se acordaba que a Xunta asumiría o custo íntegro dos gastos de educación primaria, é dicir, a limpeza, a luz, a calefacción e o soldo do personal de conserxería, e aínda que xa empezou a asumir algúns deles, como pode ser a factura da calefacción, que o fai dende o ano 2008, dentro do marco dunha solución de carácter progresivo, despois de 18 anos, este acordo está máis que retardado. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista no Concello de Democracia Ourensana, no Concello de Barbadás, solicita do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Punto 1. Instar a Xunta de Galicia que se faga cargo dos gastos de conservación e mantemento dos centros públicos de educación infantil e primaria, que ata a data son asumidos polos concellos coa pesada carga económica que representa para as súas contas e facer realidade deste xeito os acordos asignados por a FEGAMP no Pacto Local. Punto 2. Instar a Xunta de Galicia que dote as direccións dos colexios públicos dunha maior autonomía e orzamentos para atender o correcto mantenimento dos centros. Isto redundaría en maior calidade da xestión e a educación. Punto 3. Instar a Xunta de Galicia a realizar un estudo e análisis das necesidades estruturais que teñen os colexios educativos, sobre todo os que teñen máis antigüidade, para proceder á súa reforma integral naqueles aspectos que se consideren esenciais. E punto 4. Instar a Deputación Provincial como institución que vela polos problemas e necesidades dos seus concellos, dentro das súas capacidades e posibilidades, debe axudar no confinanciamento destes gastos, mentres a Xunta non se faga cargo das súas propias competencias e as súas responsabilidades. Moitísimas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, nada, Ou don Dani Rei, como consideren vostedes. imos a votar a favor da moción porque consideramos que, vamos, isto xa tiña que ser pagado pola Xunta e, sobre todo, nun concello das características de Barbadás, como xa temos falado moitas veces. Como antes non tiñan tempo para xustificar o noso voto, votamos en contra, non porque estemos en contra da asociación, nin o que fai, nin do patrimonio de Galicia, senón votamos en contra dos acordos que non sabe escribir o Partido Popular. Moitas gracias. Gracias. Hola novamente a todas e a todos. Ben, o contido da moción está ben claro. É unha necesidade que a Xunta asuma a súa responsabilidade. Se me permiten, vou a facer unha reflexión casi personal, no sentido de que é contradictorio por parte da Xunta de Galicia. Estamos falando que cando se resolveu este acordo entre a FEGAM, creo lembrar que foi no ano 2006, a Xunta de Galicia gobernaba o bipartito PSOE-BNG e despois, no ano 2009, empezou a gobernar o señor Feijóo, e todos eses acordos pois quedaron guardados no caixón e atopámonos na situación na que estamos a día de hoxe. Pagouse o gasoil desde aquelas,
gasoil dos centros educativos, pero o resto dos acordos quedan no caixón polo rodillo abrumador da maioría absoluta do señor Feijóo, en este caso do señor Rueda. Ben, falaba da contradición nun sentido que todos coñecemos e que resulta que a Xunta de Galicia asume todos os gastos de mantemento, de persoal administrativo e conserxería nos centros de educación secundaria, pero, sin embargo, nos centros de educación primaria, que son cecais os máis importantes de cara ao inicio de educación dos cativos e cativas dos nosos concellos, resulta que a Xunta de Galicia pois non asume os gastos que veñen aí na moción. Teño que decir, porque son coñecedor, porque na miña familia hai un funcionario que docente do Corpo de Profesores da Xunta de Galicia. Ao longo dos colexios nos que estuvo destinado, pois, que non son neste concello precisamente, e un deles vou mencionar porque é unha cidade con potencial económico como é o Concello de Vigo. O Concello de Vigo non pon personal de conserxería nos colexios de educación primaria porque considera que non é competencia propia. Así que eu deixo esa idea no aire de que os concellos nos plantemos en setembro para non facer apertura destes colexios. Non sei, algo reivindicativo, xa que desde a Xunta de Galicia non fan caso. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o vocera do Bloque Nacionalista, perdón. Sí. Ben, desde o BNG, bueno, pois concordamos co sentido da moción e, bueno, un pouco por reiterar no sentido tamén do que vai a moción, o grupo provincial na Diputación Provincial, o grupo provincial do BNG no pleno de marzo, xa registrou e defendeu unha iniciativa similar que vai neste sentido tamén, de demandar da Xunta e do Estado a financiación deses servicios públicos financiados polos concellos de forma impropia. En esa moción é máis amplia que a que se presenta aquí PSOE e DO, que só fala de cuestións exclusivamente educativos a respecto de educación primaria, pero nesta iniciativa que se presentaba na Diputación, se falaba de servicios sociais, de servicio de axuda no fogar, das galiñas azuis, de centros de día, bueno, en global dos servicios sociais que son competencias nítidamente da Administración Autonómica e que lles cargan as administracións locais, siguen cargando os concellos de parte do seu financiamento, ou na súa totalidade. Entón, nos entendemos que efectivamente pois que se puidera ampliar nese sentido que vimos de reseñar, pero bueno, simplemente o vamos a reseñar, pero que se pense que efectivamente hai legislación, que efectivamente está ese pacto, ese acordo de 2006 da FEGAN e da Xunta, onde se establecían este tipo de cuestións que logo máis fácil mirar para outro lado e que sigan sendo os concellos os que aborden este tipo de cuestións, non? O que sí tamén queremos deixar claro e é que efectivamente tampouco se trata de que os concellos se poñan de perfil na atención ao respecto dos centros educativos de ensino primario, aínda que, digamos, esa subvención, digamos, a inversión pública, o diñeiro deba vir da Administración Autonómica que ten as competencias, pero o Concello, como administración máis propia, máis próxima a este centro de ensino, debe estar pendiente tamén desas cuestións, desas reformas e do mantemento dese centro. É dicir, non vamos tampouco a pensar, hasta que venga a Papa Xunta, non. A Xunta debe pagar, pero digamos que o Concello tampouco se debe pôr de perfil indelado ao respecto a este tipo de cuestións, inda que sexa unha competencia, xa digo, da Xunta, vale? E o que sí que, desde logo, non concordamos, e remato, porque despois na segunda intervención falará a compañeira Nuria Feijóo, e, bueno, o que sí que non concordamos é co acordo cuarto, non? É dicir, instar a Diputación a que, mentre a Xunta non pague, que pague a Diputación. Bueno, seguimos no mesmo, é dicir, seguimos botando valor fora e intentando exixir de outras administracións
que como Papa Xunta non o faga, que o faga a Diputación, non. É dicir, a Diputación terá que facer o que ten que facer, terá que dar diñeiro as subvencións precisas para que os concellos teñan unha boa calidade de servicios públicos e unha boa prestación de servicios, remato. Pero, desde logo, non acreditamos en ese acordo cuarto. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o vocero ou vocera do Partido Popular. Buenas tardes a todos e a todas. Galiza conta con máis de 1.600 infraestructuras educativas con edificios cunha antigüedade máis de 40 anos de antigüedade. Desde 2009, a Consellería de Educación leva realizando actuacións de distinto calado en diferentes centros educativos da comunidade. Levamos anos realizando actuacións de modernización e mellora dos centros educativos galegos para adaptalos ás novas realidades do ensino. A oposición prefire ignorar que estamos a falar dunha rede moi ampla diseminada por todo o territorio. Ademais, parece esquecer as competencias que os concellos tenen no mantemento dos centros educativos fundamental para a súa conservación a longo prazo. A Xunta está a actuar, pero ten que facelo desde a disponibilidade e uso eficaz e eficiente dos recursos económicos, cunha visión equilibrada entre as necesidades de cada zona e do conxunto do territorio galego. Desde ano 2021 facémolo a través do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica. Desde a Xunta solicitamos en múltiples ocasións a importancia de que o Goberno pusese en marcha un plan de actuación para os centros educativos empregando fondos europeos. Non existe nestes momentos un plan específico do Goberno central para este tipo de actuacións en centros. E quero recordar que últimamente vamos a ver, ampliouse en 2,7 millóns de euros o espacio destinado ao salón multiusos e ao comedor do CEIP vamos a ver, efectivamente, perdón que non me salía ahora, de Ferro Couselo. Fai pouquiño que o señor alcalde estuvo ali na inauguración coa dúas plantas que se deu acceso, casi o 90% dos nenos que ali acuden son de Barbadás. Bueno, como xa decía antes, foron 2,7 millóns de euros ampliar o espazo destinado a salón multiusos, o comedor, a cafetería, 1.000 metros cuadrados máis de superficie, calidad e espacio. Planta adicional de 1.000 metros cuadrados e 270 metros cuadrados destinados a almacenaxe e 5 aulas máis e un espacio multiusos, 2 corredores para reforzar a seguridade en caso de incendios. E aparte leva casi metido 4 millóns porque creo que foi no 2009, leva invertidos, como decía antes, máis de 4 millóns de euros, foron 500.000 no que foi a pista cuberta que se ampliou en 800 metros cuadrados. Entonces, o que estábamos dicindo antes, que a Xunta sí está a facer actuacións donde fai falta, pero claro, dese conta que, a ver, temos que darnos conta que Galicia é moi grande e que non damos abarcado a todo donde hai a necesidade que estamos pedindo para hoxe e, sobre todo, a moción do PSOE. Nada, queremos... Sí, na segunda continúo, gracias. Moitas grazas. Ten a palabra dona Marga Pérez, neste caso 3 minutos. Sí, a ver, vamos a centrarnos no que é, por exemplo, os nosos colexios, non? Se revisamos os orzamentos destes últimos anos, vemos que só que é o gasto de persoal, máis a súa seguridade social, máis a luz dos dous colexios, máis a limpeza dos colexios, máis esas reparacións grandes de ascensores, de caldeiras, eso suma máis de 200.000 euros para as arcas deste concello. E todos estos son gastos de mantemento que deberá asumir a Xunta. Para iso asinou un pacto no 2008 que iba a ir asumindo gradualmente dende ese ano todos estes gastos. E isto sin contar cos gastos, ou mellor dito, coa inversión que fai o concello en materia de actividades de conciliación, en actividades extraescolares, en actividades lúdicas, en actividades culturais. Entonces, eu creo que debemos seguir empeñándonos e instando a Xunta a que asuma as súas responsabilidades, xa que deles depende e teñen as competencias en educación. Logo, falando cas direccións do colexios que nos decían que esa partida que teñen
de gastos de funcionamento, por exemplo, miren, o Ruxidoiro ten 40.000 euros para o ano e a Filomena 32.700. Tampouco sabemos moi ben que criterios sigue a Xunta á hora de otorgar este orzamento a cada un dos colexios. Dicen que por número de unidades, metros cuadrados, situación, porcentaxes de non sei que, bueno, non están moi claros, é dicir, tamén se fai un pouco difícil entender como se otorga estes gastos de funcionamento, este orzamento para esa partida. Entonces, claro, os concellos recurren a nós. E quero contestarlle ao compañeiro Sarín, claro que non, que o Concello ten que seguir aí porque somos os máis próximos a eles e son os que nos chaman, mira, non funciona esta luz, mira, fundiuse isto, mira, hai que arreglar esta porta, mira, hai que arreglar esta ventana. Pero esos son gastos pequenos que son fáciles de asumir, pero despois, cando nos chaman para comprar un videoporteiro, nós non podemos facer a inversión de comprar vídeos porteiros, aínda que cesan para a seguridade dos nenos, porque eso depende da Consellería. Tampouco podemos facer un cambio estrutural dun tellado para evitar que siga chovendo nun gimnasio como fai desde 2 anos, aínda que as reiteradas peticións que fixemos dende o Concello e a dirección a Consellería, que sí que é verdad que son moi fáciles de acceder a eles, moi boas palabras, pero eso iban a arreglar o verán pasado, ahora van a arreglar este verán, pero nós temos dúbidas que así sexa, non? Hai gretas na fachada, falando ahora pensando no Filomena, non? Que a mellor que é o que ten ahora mismo unhas necesidades de reparacións urxentes e necesarias. A fachada fai 25 anos que non se pinta. E as gretas siguen aparecendo constantemente. Entonces, todos eses grandes obras e grandes mantementos eu creo que corresponde á Xunta asumilos e realizalos e nós, por suposto, xa que estamos aí preto deles, realizar os pequenos mantementos, pero non pagar 60.000 euros en luz, nin 100.000 en limpeza, e etc. Gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, concordamos co compañeiro Sarín en que deberían retirar o punto número 4 para nós poder votar a favor da moción. Por qué? E nesto matizo un pouco a señor Sarín. As competencias de educación e sanidade son da Xunta de Galicia, exclusivamente. E a Xunta de Galicia, os seus orzamentos hai que gastalos en educación e en sanidade para que funcione correctamente, porque eso é no que se gastan os cartos dos impostos dos veciños en primeiro lugar, en educación e en sanidade. Eso é o primordial para calquera administración. Da igual que sea a Xunta, que neste caso ten as competencias como o Goberno Central, que as tivo no seu día. Entonces, eso é o primeiro. E se non hai cartos para darlle o 25% do financiamento a Altri, ou para financiar parques eólicos ou para financiar outro tipo de historia, non nos hai. Pero a educación e a sanidade son da Xunta de Galicia. Ten que gastar todos os cuartos ela. Nós non temos que poñer un can. Ni a Diputación, ni nadie. A Xunta. Porque son as súas dúas prioridades básicas. Non estamos falando aquí de emprego, nin de subvencións nominativas, nin cousas así. Educación e sanidade. Cualquier país democrático é o primordial en calquer sociedade. E se non lle chegan os cartos, que llos pidan ás grandes eléctricas, ás grandes empresas que sacan e esquilman os nosos recursos de aquí para pagar esas cousas. Moitas gracias. Non sei se entendín ben o que dixo a portavoz do Partido Popular, é dicir, intentando excusar un pouquinho a Xunta, porque ten moitos colexios, entón temos que os concellos asumir os gastos. Non sei se dixo eso, pero se dixo eso, creo que Galicia é moi grande, 32.000 km cuadrados concretamente. É unha competencia propia da Xunta, e que non hai maior discusión, é dicir, isto foi tirar un balón en riba do tellado dos colexios, pero a competencia da Xunta. Non hai discusión neso. Que, por certo, hai outro gasto que non é un gasto económico, pero sí que é un condicionante que ten o Concello previo á construción dun colexio, que ten que dotar de chan educativo, de dotación educativa, vamos. Eso tamén é unha competencia que están asumindo os concellos, sí, mediante decisións urbanísticas ou o procedimento que sexe, pero tamén o Concello non só aporta os gastos tan elevados como acaba de decir a concelleira de Educación, senón que tamén, se pomos en riba da mesa o valor do terreo onde se construe o colexio, pois tamén é unha aportación máis que suficiente. E nada, pois
creo que de acordo coa retirada do cuarto punto. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o vocero ou vocera do Bloque Nacionalista. Ben, boa tarde. Eu na legislación que revisei, desde logo non hai unha legislación clara ao respecto, non hai unha legislación que diga isto é competencia do Concello e competencia da Xunta. Deixase bastante aberto. En todo caso, todos os gastos de mantemento, luz, agua, ascensor e mantenimento armarios son asumidos polos concellos en todos os colexios, en todos. Que isto non se desexa que sexa así, é outra cousa, pero a día de hoxe son asumidos polos concellos, consultado a directores, consultados sindicatos, consultados a inspectores de educación, son asumidos polos concellos. Non nos gusta, queremos que o asuma a Xunta, estupendo, maravilloso, totalmente de acordo. Ben, vou coller o seu guante, falaba vostede de que están costeando o servizo de conserxaría. Eu non sei se sabedes a situación do Filomena Dato, estades pagando 2 conserxes e non temos esa función, non a temos. O primeiro porque tiña que incorporarse no mes de decembro, estamos a mes de xuño, e o señor nin está nin se lle espera, estáse pagando unha baixa por parte do Concello. Mandan unha sustituta, non vou entrar en pormenores, porque a Concellería de Educación o sabe. Simplemente direi que non é apta para ese cargo. E non solamente non é apta para ese cargo, sino que incorren gastos que ten que atender o Concello. Non solamente incorren gastos, sino que somos os profesores que nas nosas horas de guardia temos que asumir esas funcións. Fai fotocopias, atenda nenos, abra a porta, atendo o pai que acaba de entrar, etcétera, etcétera. Pero que a situación chega a tal límite que eu o xoves pasado tuve que baixar 2 veces a atender a un neno por causa de forza maior e cando chego a miña clase un neno de 9 anos dime pero profe, es que la señora tal tiene un recreo de media hora cada hora e así todos os días da semana. Ole poneno, ole poneno, danse conta do que está pasando. Está descosteando 2 servizos de conserxería e non temos servizo. Non o temos. Pero que a maiores tenes unha persoa que é persoal laboral do Concello, traballando a tempo completo, cobrando unha nómina a tempo completo e está 5 horas sentadas nunha silla. Así como estamos nós, pero non fala. Vale? Non fala, está esperando que alguén a chame para cambiar unha muda. Que pensades facer ao respecto? Pedides que a Xunta asuma este cargo, de acordo, pero vos podedes optimizar tamén os recursos que tendes, porque desde logo o servizo de conserxería no Filomena Dato é un desastre. Preguntedes a quen lle preguntedes. Cando eu lle pregunto isto a Marga dime, boi, que é moi bueniña. Moi ben, e nós somos un centro educativo e necesitamos un conserxe, non unha hermanita de la caridad. Entonces, por favor, solucionen este tema tamén. Grazas. Grazas, dona Nuria. Ten a palabra a dona Marga. Ai, perdón, ten a palabra o Partido Popular. Cando queiran, marco... Perdón, señora Conceira. alcalde, ya voy, gracias. Vamos a ver, optimizar los recursos, totalmente de acuerdo con usted, totalmente de acuerdo. Sabemos que hay problemas en los 2 colegios, sobre todo en el Filomena Dato, y bueno, a ver, de acuerdo con el BNG, que lógicamente el Concello son los más próximos y los que tienen que, como bien decía antes al señor que lo entendió perfectamente, al señor Rey, vamos a ver, Galicia es muy grande y en este momento todos los colegios de Galicia tienen, no hay excepciones, ¿vale? Todos los está llevando lo que son los concellos. Nosotros vamos a hacer una enmienda, ya que el punto 4, pues veo que quieren retirarlo, pondríamos como punto 4 instar o Goberno Central a que ponga en marcha un plan específico para actuar nos centros educativos empregando fondos europeos. Ese sería a nosa emenda, en vez de, bueno, o sea, que se intenta retirar o punto 4, pois en vez de ese punto, volvo a repetir, instar ao Goberno Central a que ponga en marcha un plan específico a actuar nos centros educativos empregando fondos europeos, non solamente instando a la Xunta, sino pois instar ao Goberno Central a que poña ese plan en actuación. Entonces non sei se realmente... No. No. Bueno, pues en función, bueno, pues en función de que el señor alcalde ya dijo que, bueno, que el punto 4 pues no se iba a cambiar, nuestro voto pues lo haremos a ver al final y...
Claro, esperamos a, no sé si me entendió, o sea, digo que si realmente, o sea, bueno, el señor alcalde acaba de decir que no con la cabeza. Entonces, bueno, no sé, Marca, ahí. Efectivamente. Entonces, bueno, nosotros esperamos al final. Realmente lo que queremos es una enmienda a esta moción y si realmente la aceptan, pues iremos por donde tenemos que ir y si no la aceptan, pues final. Y nada más, estoy totalmente de acuerdo con el BNG en que realmente pues, hay que optimizar los recursos que tiene el Concello y sobre todo estamos totalmente de acuerdo en los problemas que hay en ese colegio de todos sabidos. ¿Vale? No estamos en este momento contra nadie, contra el personal, realmente no vamos contra nadie, sino que quien tendrá que poner orden serán los concelleiros, en este caso, que lleven los colegios. Nosotros no nos vamos a meter nunca con el personal porque no estamos ahí dentro para ver. Si hay un consejo escolar, me imagino que hay unas actas y donde se dice pues todos la problemática que cuando estábamos nosotros, pues la problemática que había tanto en el Rosidoiro como en el Filomena quedaba reflejado en las actas de cuando había los consejos escolares y creo que me imagino que seguirá siendo así. Entonces, bueno, vamos en función por ahí. Nada más. Muchas gracias. Moitas grazas, doña Chelo. Ten a palabra dona Marga. Sí, bueno, vamos a empezar por aceptar a eliminación do punto 4, pero non vamos a incluir o outro punto que nos plantea o Partido Popular. E vou empezar por o que decía a compañeira Nuria, que eu digo que era moi boa niña, creo que non é esa expresión que indiquei. Eu sempre digo que unha persona que a mellor pode facer mellor ou peor o seu traballo, non a vamos agora aquí en pleno a xuzgar, pero bueno, que non é unha, non sei, que non fai as cousas con mala fe. Quizás eu intentei decir eso. E outra cousa, non estamos pagando 2 conserxes, non, estamos pagando un. Ela non é conserxe, ela é monitora. O seu posto é monitora e está para unha determinada actividade que é de mudas escolares. Solamente temos un conserxe agora mesmo, conserxa, ou dícese conserxe, bueno, unha muller que fai as funcións de conserxe en espera de que se consolide o posto por a RPT que está pois, seguindo os trámites administrativos e que en breve pois, esperemos que bueno, o que pasa é que bueno, son moitos postos neste concello, moitas considera dentro dun mes. Sí, en un mes. Bueno, nunca se sabe ca administración se é un mes, mes e medio ou solo. Y entonces, por eso, quería deixar claro, estamos pagando vale, non estamos despilfarrando os recursos. E nada máis, gracias. Moitas grazas, dona Marga. Ben, en primeiro lugar, xa aclarou perfectamente dona Marga cal é a situación da consesería no Filomena Dato. É dicir, hai unha persoa que entrou a través dunhas listas de sustitución, que é o procedimento legal a efectos de cubrir unha praza que nese momento está desocupada barra vacante e que agora estáse pendente dun proceso de consolidación que é arduo e longo porque son moitos traballadores os que ten o Concello, traballadores e traballadoras. Entón, cando se consolide ese posto de traballo, pois quedará como ten que quedar. Doña Chelo, eu dixenlle que non a súa emenda porque evidentemente vostede no seu día estaban en contra ou loitaron ou criticaron o Goberno Central polos fondos Next Generation, pero agora resulta que os fondos Next Generation sirven para todo. Pero bueno, independentemente de eso, vostedes botan malos fora. É dicir, é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia, doña Chelo. Exclusiva, igual que a sanidade. Non é do Goberno Central. O Goberno Central ten a labor de coordinación, pero non de investimento. Sabe perfectamente. Dixo don Daniel Rey que a Xunta asuma as súas responsabilidades. Eu diría máis, que asuma os seus compromisos, porque os seus compromisos institucionais, porque aquí teño eu, e ten dona Marga tamén, un compromiso por escrito da Xunta de Galicia dirixida non en aquel momento polo Partido Popular, pero os compromisos existen desde o ano 2007, e non foron cumplidos por parte da Xunta de Galicia. Ese é o interés que teñen por parte da Administración Autonómica sobre o conxunto de Galicia. E dito eso, a nós non nos preocupa, que sí, pero non é o tema de debate a situación dos colexios, dos CEP no conxunto de Galicia. Vostede é concellera por Barbadás, igual que son eu. Por lo tanto, nós temos que vir a debatir aquí basicamente a situación dos colexios de Barbadás. O que é certo é que
nas diversas xuntanzas que eu son membro da executiva da FEGAMP, polo tanto vou todos os meses ali e plantexamos diversos asuntos, entre eles o que vostede fala, non sei, en fin, o do SAF, por exemplo. Os problemas máis sangrantes para as arcas municipais son precisamente o SAF e estas competencias impropias dos concellos. Impropias, digo, que para que se asuman. Pero que ocorre? Hai escritos, va bien escrito, e a xunta o que dá longas. Apraza o tempo sin recibir os representantes institucionais dos concellos de Galicia. Os concellos de Galicia. Polo tanto, pasa o tempo e así levamos 17 anos. Non é certo que di dona Nuria tamén que non hai en ningún lugar escrito que haxa unha obriga por parte da Xunta de Galicia para asumir ese custo. Pero é unha demanda dos concellos de Galicia desde hai moitos anos que a Xunta de Galicia non está asumindo, non recolle e non recibe. Incluso non recibe. Pero é máis, sí que había un compromiso e unha folla de ruta a efectos de asumir ese custe. Entón, hai que exixir a Xunta de Galicia o seu compromiso, que traballen na mellora. E a eso temos que engadir que o Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia para os concellos desta nosa Galicia, pois leva desde o ano 2007, quero recordar, que non se incrementa 17 anos nos que repartimos migallas. Entón, aí tamén teria que traballar a Xunta de Galicia. Mire, teño aquí a acta da Asamblea, da 11ª Asamblea Xeral da FEGAMP, con bastantes folios, pero simplemente decir que o financiamento autonómico no ano 2023 incrementouse mentres a Administración Autonómica Galega percibía 8.788 millóns de euros máis do sistema de financiamento estatal, os concellos e deputacións provinciais galegas recibiron 729 millóns e 573 millóns respectivamente. É dicir, os concellos recibimos 739 millóns de euros máis, e a Xunta de Galicia 8.778. E vostede está clamando polos fondos Next Generation. Home, o Goberno Central xa nos diu a nós 8.000, casi 9.000 millóns de euros a repartir na administración autonómica. Entón, xa me contará. Xa me contará. Isto xa me conteste. A oposición do PP fala de que olvidamos as actuacións da Xunta. Non as olvidamos, pero como dixen antes, tócanos o que é Barbadás. Non coñecemos a día de hoxe cal é a actuación que ten prevista a Xunta de Galicia para os colexios de Barbadás. E quero falar especialmente, non exclusivamente, pero especialmente do Filomena Dato. Bueno, a nós non nos la comunicaron. Tamén estaba prevista o ano pasado e non a fixeron. Vale, esperemos que sí. Ben, pois, o Filomena Dato leva 25 anos sin a reforma da súa infraestructura, nin das súas dotacións. Están ancorados en un sistema de infraestructuras e de servicios de 25 anos. Entón, creo que lle toca, insisto, sin esquecer o Arroxidoiro. O relatorio que fixo Dona Marga en relación ás carencias do Filomena Dato non son deste ano, nin son do ano pasado, son de hai 4 ou 5 anos, e sigue sin haber actuacións. Entón, ese é o noso traballo, entón, creo que é polo que temos que apostar. A nós preocupa-nos Barbadás o dito que traballe a Xunta de Galicia nese ámbito, que somos o 5º concello da provincia, con máis nenos e nenas, e que, polo tanto, hai unha certa desidia no que a atención a algún centro educativo máis que outro. Polo tanto, votamos a moción suprimindo o punto número 4 e non aceptando a emenda do Partido Popular. Falase de botar balos fora e recurrimos a Europa. Votos a favor da moción? Votos en contra? Ben. Pasamos ao punto número 3, expediente 4.775, moción do BNG referida ao acondicionamento do Concello de cara á tempada estival. Ten a palabra o seu vocero voceira. Ben, sí. Ante a importancia de manter o noso municipio en óptimas condicións estéticas e funcionais, propomos a posta en marcha dunha serie de medidas para mellorar a imaxe e o estado das nosas rúas e espazos públicos. É fundamental abordar a necesidade de pintar barandas oxidadas das nosas aldeas, xa que non só afectan a estética da nosa vía pública, senón que supoñen un risco para a seguridade dos nosos cidadáns. Así mesmo, a colocación de embelecedores nas sillas de colectores de lixo contribuirá a embelecer a nosa contorna urbana e a promover unha cultura do cuidado ambiental. Ademais, é imprescindible renovar os tabuleiros de anuncio deteriorados, fundamentalmente no rural, xa que son unha ferramenta fundamental para comunicar información relevante á comunidade.
Así mesmo, o estado de sinalizacións de algúns núcleos rurais é lamentable, polo que compra a súa renovación, o que non só facilitará a orientación de veciños e visitantes, senón que mellorará a identidade visual do noso municipio. Por último, posta a punto das xardiñeiras, fundamentalmente no rural, é fundamental para mantelas en óptimas condicións os nosos espazos verdes e favorecer un ambiente máis agradable e acolledor para todos os habitantes. En resumo, estas medidas buscan mellorar a calidade de vida dos nosos cidadáns, promover o orgullo de pertenza ao noso concello e contribuir á creación dun entorno rural e urbano máis agradable e seguro para todos. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Barbadás solicita do Pleno da Corporación a adopción das seguintes acordos. Primeiro, pintar as varandas oxidadas dos núcleos rurais do Concello, así como aqueles espazos de competencia municipal que o precisen. Por exemplo, no tanatorio de Vendraces hai un muro de cemento, que estaba pintado de branco, que hoxe en día xa lle compre ben unha man de pintura. Seguramente haxa moitos espazos así ao longo do Concello que tamén necesiten unha revisión. Colocar embelecedores nas principais illas de colectores de lixo, tamén incluídos os núcleos rurais, non só na Valenzá. Renovar os tableiros de anuncio deteriorados ou, no caso dos núcleos rurais, sustituídos por outros máis acordes co entorno rural e natural no que se atopan. Renovar a sinalización dos nomes de aldeas e ou rúas que o precisen, respetando o topónimo orixinal. Isto refírome en concreto a algunhas sinalizacións que está, por un lado, as sinais novas e por outro siguen estando as vellas, todas oxidadas e que apenas se lee o nombre do poboado. Entonces, se é necesario, sustitúese. Se non é necesario, pois por menos quitemos as vellas. E por último, manter en óptimas condicións as xardineiras do Concello, incluídas as do rural, e non estaría de máis, como pasaba hoxe a mañá aquí na Avenida de Celanova da Valenzá, pois pasarlle un mangueirazo ás beirarrúas que no rural son poucas e mantelas tamén limpas. Nada máis, grazas. Moitas grazas, dona Nuria. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, nada, estamos totalmente de acordo porque, vamos, que non está de acordo con estas cousas. Nos simplemente decir que xa hai anos que vemos dicindo ao goberno que hai que colocar estes embelecedores, sobre todo nos lugares onde se acumulan nos centros das aldeas, nas plazas dos campos da festa e demais, onde hai moitos contenedores xuntos e deberían ter uns embelecedores que duren no tempo, non poñer a mellor madeira e que dentro de un ano ou dous este todo podre, como vai pasar en algunha obra que se fixo aquí neste concello, ainda non hai moito. Hai outros materiais que imitan ao mellor e quedan ben e poden durar moito máis tempo do que pode durar a madeira. O exterior, que xa saben o que pasa aquí en Galicia coa madeira exterior, por moitos tratamentos que leve. E con relación tamén ao que dixo das señais, hai que retirar señais antigas que xa non teñen que ver co nome actual, e así tamén quitamos estorbos visuais e máis non confundimos a moita xente. E nada máis, simplemente, dicirlle unha cousa, porque claro, dicen vostedes aquí promover o orgullo e pertenza ao noso concello. Aquí sí que lle teño que dicir algo. As barandas do Mercadona están ben para poñer as pancartas estas de publicidade electoral, por exemplo, por poñer un exemplo. Pero onde puxemos a bandeira de Galiza, ese lugar onde emblemático que dixemos que hasta ahora puxeron, está posto ali o nome da Valenzá. En fin, debería poñer Concello de Barbadás, non a Valenzá, porque decidiuse poñer ali a bandeira galega por aquela promovida, aquela iniciativa por a asociación, non lembro ben agora. Dúas pancartas ali de publicidade electoral, pois non me parece que vaya en consonancia co espírito desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, don Ramón. Quen é o vocero do Partido Popular nesta ocasión? Dani, certo, pero o BNG é o ponente. O BNG é o ponente, co cal ten que intervir o Partido Popular. Non.
Bueno, pois, a ver, que dicir desta moción? É clara, é concisa, concordamos con todos os acordos e ca súa exposición, non temos nada que corrixir nin nada que engadir, pero sí nos gustaría facer unha reflexión sobre os asuntos que hoxe nos trae aquí o Bloque Nacionalista, e xa digo que concordamos, pero que demostra a decadencia deste Concello. Asuntos que deberían ser meros rogos, pois, según recolle a Lei de Bases de Réxime Local, son competencias exclusivas do Concello, este mantemento básico das infraestructuras. E hoxe traémolos como unha moción. Esa é a decadencia que chegou ao noso Concello dende que o Partido Socialista entrou no goberno de Barbadás. Como digo, decadencia que hoxe, en condicións normais de desenvolvemento, nos traería aos grupos a presentar propostas ao pleno ambiciosas e cargadas de desenvolvemento de cara a un futuro. Pois agora mesmo resulta todo ao contrario. Como digo, competencias que nos atinxen e que deixamos de atender. A elo hai que engadir unha completa falta de mantemento das vías públicas. Baldosas destrozadas, bordillos rotos, alcantarillas partidas, vexetación medrando por riba das beirarrúas e mesmo invadíndoas, arquetas sin tapas, pavimentos levantados e canaletas de desaugue estupidas, a listaxe sería totalmente interminable. Bueno, non dicir máis que os entullos que hoxe nunha parte ben visible da Valenzá permanecen polos restos dos restos. Isto xa é unha inercia de abandono do que outros, coa colaboración de toda a veciñanza, lograron alcanzar en tempos, parques, vías de servicio aos povos que hoxe están ateigadas de maleza, de ervas, todas as canellas prácticamente as parroquias todas de Barbadás. Poderíamos percorrer concellos limítrofes e as comparacións son odiosas, pero temos o Concello de Toén, a parroquia de San Pedro de Moreiras, as beirarrúas limpas, sin ningún tipo de erva, o firme en condicións óptimas, papeleiras abundantes e vaciadas, limpas, as farolas recén pintadas. Chegamos a Barbadás todo ao contrario na plena vía principal que é a avenida de Celanova. Por non dicir, se nos achegamos ao Concello veciño, xa, por tocar todos os puntos cardinais, o Concello veciño de San Cibrao das Viñas, os dous loiros, sin ir máis lonxe, Loiro de abaixo, San Cibrao das Viñas, firme en condicións, parques limpos, infraestructuras en óptimas condicións, como digo, Loiro de arriba, ora unha mínima intervención, ora que chegan cartos da Deputación, unha tímida intervención ali para tapar aquí os buratos, pero non resolve a problemática das parroquias. Como decimos, ben vida esta moción, que é o sentir xeral de toda a poboación, concordamos con elo, pero reflexionemos o abandono no que este grupo de goberno ten sumido a Barbadás é moi difícil de recuperar nun tempo curto. Entonces, plantexémonos esa situación, que isto non sexa común e habitual traer estas mocións que son meros acordos, actuacións básicas, e que sí veñan aquí cousas de peso que nos axuden a desenvolver e que nos axuden a tirar para o futuro deste pobo. Nada máis, grazas, señor alcalde. Grazas. Ten a palabra dona Victoria Morenta. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, evidentemente tamén concordamos co sentido da moción con uns puntos máis que con outros, porque a disponibilidade orzamentaria non é a máis acaída para afrontar os tan solicitados embelecedores que a nós tamén nos gustaría instalar. Pero un embelecedor destes nunha illa de contedores feito dun material acaído, non de madeira, que sí que se deteriora, pois ten un custo a mellor de 5.000 euros, 3.000, 5.000 euros. Entón, imagínense o número de illas de contedores que pode haber en todo o Concello, non levo a conta, pero se hai como 600 ou 700 colectores, imagínense o número de illas que habería que cubrir. Eso é, polo momento, inasumible. Respecto ao pintado de barandas, cando este grupo de goberno chegou en 2015, atopou barandas que estaban igual, algunhas non tiñan nin color, porque xa nunca o tuveran, igual que había 20 anos que se instalaran. Leváronse a cabo labores de pintado de barandas en todos os núcleos de poboación e, efectivamente, seguiránse efectuando, tanto na Valenzá como no rural.
porque insiste o BNG na súa moción no rural. Evidentemente, no rural tamén se levan a cabo actuacións de mantemento, tamén no rural se colocan maceteros, tamén no rural se plantan plantas de tempo nas dúas tempadas, tamén no rural se plantan novas plantacións de rosais e de outro tipo de arbustos en lugares onde había buracos que nunca foron tapados por anteriores gobernos, e teño que volver a dicilo, porque así había buracos onde non había árbores e este goberno fártase de colocar árbores no rural e na Valenzá. Respecto á sinalización, si evidentemente hai que levar a cabo un proceso de actualización de sinalización. Respecto aos tabuleiros de anuncios, herdamos unhos tabuleiros de anuncios daquilo aluminio vello que está hasta non é permitido por patrimonio en lugares de protección como podría ser a igrexa de Ventraces ou outros lugares. Cambiáronse os tabuleiros de prácticamente todos os povos e puxéronse tabuleiros en lugares onde non había, como eran Santo Xeo ou Pontón, que nunca viran un tabuleiro na súa vida. Na Valenzá cambiáronse todas as estruturas de todos os tabuleiros de anuncios para evitar os problemas de humedades que viñan dende hai anos por aqueles corchos que colocara o Partido Popular que eran unha baratixa, evidentemente puxos un material forte estamos nesa liña. Falan de Loiro da Riba e Loiro da Baixo. Pois mire, gracias ao diñeiro que ven da Diputación, efectivamente, máis os atrasos que nos debería dar a Diputación, que ao mellor suman 3 millóns de euros, creo que fixemos a conta unha vez, 3 millóns, 6 millóns de euros, pois si o diñeiro é de xustiza, non é, a nós non nos están dando esmola dentro da Diputación. Son fondos públicos, chegan e nos destinámonos aos lugares prioritarios. Loiro, Rúa Alvaredo, Rúa Principal, Ventraces, Rúa Canastro, Rúa Filgueiras, Rúa da Escola, As Lamas, Camiño do Barro, unha débeda histórica, e así con un diñeiro que é de xustiza. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, neste caso, o Bloque Nacionalista de novo. En 3 minutos. Vale, somos conscientes de que é unha moción básica, pero tan básica como necesaria, como manter un mínimo decente, basicamente, para o noso concello. Obviamente, hai un montón de cousas que aquí non son enumerario, que van surdindo a medida que vai desenvolvendose o pleno. Cando falamos, por exemplo, dos embelecedores, que xa os trouxeron tamén outros partidos, estamos falando simplemente das sillas de colectores, onde hai de todo tipo, plásticos, vidro, aceite, sobre todo, fundamentalmente esas. Se non hai presuposto para todo, pois empecemos por algo, pero fagamos algo. Con respecto á bananda sociedade, refírome que moitas están descascarilladas, entonces, cando unha persoa maior ou un neno ou quen sexa pon a mão sobre elas, a veces acabas estillando ou cortando. Entonces, é necesario tamén pois, un pouco reparalas. Con respecto á limpeza das rúas e das leiras, é dicir, o Concello, por lo menos o que atinxe a Ventraces, volveu a cortar, en ese sentido ben, pero que tamén é competencia do Concello facer cumprir a normativa e as maiorías das leiras hoxe en día están sen cortar. Entón, non podemos outra vez delegar nos veciños que este veciño, como non me cortou, pois vamos a denuncialo e a ver se así acaba cortando. Mire, falaban vostedes de concellos veciños. O Concello de San Cibrao das Viñas, a 9 de maio, mandou unha carta a todos os titulares ou herederos de que tiñan unha finca, unha leira, a obrigatoriedade de cortar. Aquí non se fixo. O mellor tamén era unha boa iniciativa copiala e recordarlle a todo o mundo que está na obriga de cortar. Respecto aos arroios, ríos e demais, pois hai que decir, se é competencia do Concello, hai que aproveitar que baixe o nivel de caudal da auga e facelo. Se é da Confederación Hidrográfica ou de quen sexa, solicitar que o fagan. Vale. Así, as papeleiras que tamén se mencionaba. Nós levamos no Parque de Ventraces máis de 10 días con un cueiro dentro da papeleira do parque e ninguén as quita, nin quita dali o lixo. Hombre, eu entendo que non é a Valenzá, que non hai que ir todos os días, pero de vez en cuando, ao mellor hai que pasarse. E así un montón de cousiñas que eu creo que non disparan tanto o presuposto, que é máis cuestión de actitude das endalas que realmente o que poden costar ou que poden supor para o presuposto do Concello. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, política de limpeza e mantemento viario ten que mudar. Este goberno ten que mudar esa política porque senón mal vamos. Xa se falou desto. Bueno, don Manuel, mocións decadentes,
Vostedes non digan eso. Montaron un pleno extraordinario aquí para unha moción dun paso de peóns. Acórdase. Un pleno extraordinario. O Concello de San Cibrao. O Concello de San Cibrao ten 5.000 habitantes, pero ten un orzamento que casi chega ao noso. Vamos, é que ten para repasar o Concello 5 veces ao ano, se lle dá a gana. Ou 20. Moreiras, tamén é o único pobo que está limpo do Concello de Toén, Eu conozco ben o Concello de Toén. Pero claro, é normal, Moreiras é como a Palenzai aquí en Barbadas. Entonces, pois, nada máis, deixame compañero. Gracias. Bueno, un par de cuestións. Evidentemente, no contido estamos de acordo. Sabemos perfectamente, por máis que se repita, a situación de todo isto que xa o sabemos, evidentemente. Como xa dixo a concelleira e teniente alcaldesa, hai limitacións presupuestarias e limitacións de persoal que lastran, sí, que lastran e que non se pode actuar na brevedade que se requeriría. Con respecto á limpeza de predios que comenta a concelleira do Benega, Nuria, estou ahora mesmo con Gestiona, este é un asunto que é da miña competencia, pois, dende que me fixen cargo desta concellería, levaronse a cabo 1.234 notificacións a concello, a person, desde este concello a veciños e, ahora mesmo, voulle dar unha mala noticia ao señor alcalde, porque mañá vai ter que firmar 2.143 notificacións. Así que estamos pendientes de eso. E concretamente estas notificacións que son un convenio de franxas secundarias con SEAGA, vale? Que ten un convenio firmado este Concello, cando queiran información non hai problema ningún, e SEAGA mándanos as notificacións para que sexan firmadas polo señor alcalde, e SEAGA faise cargo desas notificacións. Non foi o Concello de San Cibrao quen o fixo. A concelleira Eli recibiu unha notificación dunha propiedade súa, ali concretamente, e non foi o Concello de Verdade. O Concello de San Cibrao é o que pon o membrete, pero o trámite todo fai no SEAGA, porque é competencia da Xunta de Galicia as freixas secundarias. E as freixas primarias, que son dentro dos núcleos urbanos de prevención de incendios, este concelleiro está facendo os deberes cas limitacións que ten en materia de execucións subsidiarias, porque sí, hai execucións subsidiarias que non se poden realizar por razóns orzamentarias e demais, que é de xustiza, non é de xusticia, perdón, non é de xustiza que veciños que cumpren ca súa obriga teñan que pagar cos seus impostos os incumprimentos de outros. Moitas grazas. Ten a palabra, neste caso, o vocero do Partido Popular, ou a voceira. Gracias de novo, señor alcalde. Señor Padrón, se a vostede lle parece ridículo traer ao pleno unha moción para corrixir as deficiencias dun paso de peóns que ocasionou graves incidentes, non vou mencionar o tipo de incidente que se produxo nese paso de peóns hai anos, e se para vostede lle parece ridículo, alá vostede. Por falar de diñeiro de xusticia, cando se dice que da Diputación, que pa aquí e pa lá, é de xusticia manter a 2 concelleiros, unha concelleira, coordinación de urbanismo, infraestructuras, vías, obras, servicios públicos, parques e xardíns, mobilidade e medio ambiente. E logo, outro concelleiro, tamén con dedicación, emerxencias, intervención públicas, disciplina medioambiental para os outros, non para o Concello, verdade, señor Rei? A disciplina medioambiental para el resto, para nosotros non nos la aplicamos. E Gardaría Forestal, e sí, noraboa, Gardaría Forestal, sí, porque ten todas as parroquias cheas de erva. Mire vostede se garda forestalmente a vegetación neste Concello. Pouco máis, o que dicíamos, concordamos plenamente cos acordos desta moción, co seu contido, coa súa exposición, e é algo, como ben dicimos, básico do día a día que debería estar corrixido de xa, sin necesidade de traer estas propostas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, don Manuel. Pois ben, quedalle un minuto. Perdón, dona Victoria, ten que intervir. Ten 3 minutos. Moitas grazas. Respecto da limpeza de beirarrúas da que falaba a compañeira Nuria na súa exposición, dicirlle que o contrato de GESECO que herdou este grupo de goberno que ten data de 2007 non incluíu a limpeza de beirarrúas, a limpeza viaria no medio rural, só incluíu na zona de la Jet Set, es decir, Finca Fierro e Valenzá. Entonces non podemos facerlle cumplir a unha empresa unha estipulación contractual que non existe. Non se poden limpiar as beirarrúas. Eso témolo que facer con medios propios e os medios propios son
limitados, como ben vostedes saben. Illas de contenedores, pois, bueno, en casi todos os, por exemplo, vou poñer un exemplo, imagínense, pois Parada de Piñor, pois debe haber como 4 illas de contenedores, eso multiplico, cada pobo ten máis illas, eso, na Valenzá, vostede imagínase o que costaría, podemos facer experiencias piloto, que sí que é unha boa iniciativa, facelo naqueles lugares máis senlleiros ou no que máis o necesiten, porque hai lugares na Valenzá que están pedindo a berros efectivamente un embelecedor destas características. Respecto á Confederación Hidrográfica, estamos cansos de enviar escritos para que procedan á limpeza en zonas urbanas, en calquera lugar por donde pase un regato ou o río dos Muiños, pero o que nos din é que en tramos urbanos que eles non asumen competencias. Eles a veces dedícanse a limpiar aí nos confines de Pontón antes de limpar na Valenzá. Non sei por qué, non sei que teima teñen, sabe o meu compañeiro Daniel con máis seguridade. E respecto de papeleras, sí que efectivamente é outra carencia que trataremos de solventar en función, como lles dixen antes, das disponibilidades económicas e orzamentarias. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o vocera do Bloque Nacionalista por un minuto. Sí, vamos a ver, o motivo desta moción é basicamente porque isto é o que está na rúa. Tú cando ves a un veciño ou unha veciña que che di que hai que cortar isto, que hai que limpar isto, que isto non se recolle. Son cousiñas básicas, vale? Pero que están na rúa e que a xente quere que se atenda, que non creo que pidan moito, simplemente estas cousas. Non hai diñeiro para cubrir todos os embelecedores? Empecemos por algún. Non hai diñeiro para nada, absolutamente nada. Empecemos por algo. Non están incluídos os que non somos da Yeset no limpiado de beiras rúas. Bueno, pois eu creo que tampouco é para tanto que poida asumir o Concello. Digo eu, vai con unha hidrolimpadora podese limpar perfectamente, facémolo nas casas tamén. É que as aceras, o espazo de beiras rúas, por menos inventados, son moi pequenos. Son moi pequenos, ao mellor en Piñón son máis grandes e en Sobrado, pero no resto das aldeas non. Eso, vamos, hai que tardar máis en axendalo que en facelo. Entón, bueno, é un pouco unha sorte de non hai presuposto, decímolo pero non o fan, é unha sorte de por unha excusa para non facer nada. Bueno, en fin, nós cumplimos a nosa parte que é presentar aquí estas demandas. Grazas. Procedemos, polo tanto, a votación. Votos a favor? Unanimidade. Con isto acabamos os asuntos do pleno e vostedes ceden en todos e todas as resolucións de alcaldía. Non sei se consideran que facer algunha pregunta ou rogo. Comezamos por preguntas, don Ramón. Bueno, fago o rogo e pregunta. O rogo é que limpien urxentemente as aldeas do rural. E que se vaya pensando nun plan para o ano que ven para facelo óptimamente e con máis recursos. E sobre unha pregunta, quería se pode contestar a señora secretaria, se o alcalde ten a ben. Vostede pregunta. Porque no outro pleno a min deixouseme aquí como que non me enteraba de nada. Si se aproba, si na votación sobre a aprobación inicial do orzamento se vota en contra, eu entendo que se poden presentar igualmente alegacións, porque no momento da votación non se sabe se o orzamento vai ser aprobado ou non, porque eu non sei o que van a levantar a man os restos dos concelleiros. Por lo tanto, podo votar en contra, pero se o orzamento sale igualmente aprobado, podo presentar alegacións. Esa é a miña pregunta, que penso que é así. Porque houve aquí unha manifestación de que abstiñíanse porque senón non podían presentar alegacións. Nós pensamos que, inda que votes en contra, podese presentar igualmente alegacións. Esas alegacións xa non son por o orzamento en xeral, senón son por cuestións moi limitadas. O orzamento está aprobado inicialmente, está aprobado. Quería se pode responder a señora secretaria. Moitas gracias. Los motivos para alegar están muy tasados en la ley, eso primero, y segundo, yo entiendo que sí que se puede. Hay gente que opina lo contrario, pero yo entiendo que sí. Algunha pregunta máis, don Ramón? Bloque Nacionalista? Ya que non registramos nada,
Si quería, bueno, lembrar as contestacións, bueno, as preguntas que se fixeron vinculadas ao Deportiva de Bentraces, que non se contestaron. É unha cuestión así puntual do pleno anterior. A que Asociación Deportiva de Bentraces se refire? Ao do Iván. Estivemos reunidos con ele. Unha hora. Bueno, pero que non houve contestación. Moitas grazas. Algunha máis? Non? Con preguntas. O Partido Popular, por favor. Por eso digo, pero por levar un orden. Algunha pregunta non hai, entón. Pois pasamos a Rogos, Dan Ramón. Non. Bloque Nacionalista, Rogos. Non. Non. Partido Popular, por favor. Nada, unha anotación de que, por favor, que cando suceda un incidente na luz pública que sucedeu aquí en Barbadás, ou aí perto de Pontón, que se solucione o antes posible, que, a ver, que a xente estivo máis de 15 días e que eso non pode voltar a pasar, vale? Teñen medios suficientes como para arranxalo nuns días, inda que o caso despois de reestructurar a luz de novo e tal, se son caso de mutuos de seguros ou do que sexa. Pero o Concello ten capacidade como para facer e solucionalo en uns días. E, por favor, pedímoslle que non volva a acontecer. Grazas. Algunha máis? Sí, es un ruego también, bueno, son conocedores dona Vitoria e don Daniel, por o tema dos generadores que pasou na zona das Torres, o que pedimos é que se informe aos veciños a través das redes sociales ou con cartéis ou aínda que, bueno, por o que nos dixeron que non eran conocedores de que iban de cuando se iba, pero bueno, entendo que ese tipo de empresas normalmente deberían de avisar, ou se non vostedes, que son os que gobernan, díganlle a esas empresas que avisen porque hubo xente que non pudo dormir durante varios días. Entonces, porque aparte se nos dixo que o día xa estaba arreglado e que non tes culpa a ti, a verdad, que ao contrario, que informache en todo momento do que estaba acontecendo para que nos informáramos os cidadáns. O problema é que ese tipo de empresas o Concello ten que decirlle exactamente o día que vai por os generadores e informar a xente que lle corresponde aos veciños que van estar pois esas noites sin poder descansar. Nada máis, gracias. Moitas grazas, doña Chelo. Don Ramón. Ola, moi boas. Mire, eu tiña aquí un rogo que me fixe un veciño que me, bueno, uns cuantos, a verdad, que non hai unha sinalización de stock xusto enfrente na porta da residencia de ancianos da Finca Fierro, tanto vertical como horizontal. É dicir, alguén pode salir directamente e incorporarse á carretera de Piñor e é un problema. E despois tamén, nada, que volve a haber en Barxa unhas fochancas moi grandes xusto debaixo do pobo, pero inmensas, hai 4, era moi urxente que haxa pedras soltas por toda a estrada. E despois outra cousa, que sería un rogo para que insten desde o Concello instemos as empresas de telefonía, que supoño que será Movistar ou as subcontratas, a que recollan os vellos cables que están colgando por todos os povos. E algún chegase ca man, que é un peligro, aparte de todo o cablerío que hai, que non sei eu, son novato nesto, pero algunha solución había que intentar buscar. Nada, siguen os veciños de Piñor pedindo que se poda retirar ou por lo menos que se inste tamén que se poda retirar a caseta que hai no campo de Roma, que xa non se usa para nada. Parecer está inservible, ali dentro xa non hai nada. Entón, nada, está xusto na porta do local social e creo que era algo que de alguna forma había que facer a presión posible por parte do Concello. Nada máis, grazas. Don Manuel, creo que vostede iba a facer algún... Sí, nada, é un rogo que ben podería ter solicitado a palabra por alusións dunha concelleira do Partido Socialista, concretamente dona Ana, na que fixo referencia á votación dos orzamentos, das subvencións. Eu creo que debemos facer un pouquiño de labor de pedagogía. É que antes de dicir o que votou un concelleiro ou unha concelleira, primeiro cerciorarnos.
E explico. O que se nos presentou aquí foi un documento que era o Plan Estratégico de Subvencións que nos dice como se ten que desenvolver este sistema e o seu desenvolvemento e a forma de distribución no Concello. Nese documento, que é un documento técnico, non se incorporaba un anexo das subvencións. O anexo das subvencións incorporouse aos orzamentos, que se votou por separado. Vamos a ver, Manuel, isto é unha aclaración que pode facer en calquera outro momento. Isto No, non é un rogo, un rogo é unha estou facendo petición un dirixida. rogo para que nos cercioremos antes. Non rematei. Está dentro de, señor alcalde, él está haciendo un ruego. Vamos a ver. Está facendo un rogo, pero hai que aclarar o concepto de rogo. É unha petición que se lle fai ao goberno para solventar un asunto, non un asunto burocrático nin de Estou votación. rogando que... Isto, en todo caso, hai que facer como fixo don Ramón, preguntándolle á señora secretaria e respondendo. Vostede está facendo unha apreciación que non é unha apreciación. É unha apreciación. Foi o que se votou. Nós votamos un documento Ramón, técnico, Plan Estratégico de Subvencións, punto, que pero eso non é votamos un a rogo, favor. eso non é un rogo. O anexo de subvencións que precisamente se modificou, porque era un dos piares básicos para sustentalos a vostedes e no sillón, que lle reclamaban do Partido Galego, certo ou non. E votouse esa modificación. Os concelleiros e concelleiras do Partido Popular votamos en contra. Bueno, perdón, houve un concelleiro do Partido Popular que o votou a favor, pero non vou entrar nese debate. Entonces, as subvencións, o anexo de subvencións, este concelleiro non o votou a favor. Por qué? Porque, como ben aclarei naquele momento, creo recordar que no capítulo 6 dese plan estratégico se dice que a normal distribución das subvencións é a de concurrencia competitiva. Por iso falei de que había 16 subvencións nominativas fronte a 6 de concurrencia competitiva. Entonces, esa labor de pedagogía non la temos que facer cada un e cada unha de nós. Grazas. Pero sí pode recoñecer entón que sí fixo ese comentario en canto a que había un número excesivo de subvencións nominativas e aos 4 días presentan unha moción solicitando unha nova. Alcalde, unha pregunta. Señor alcalde. Mire, no, ahora interveño eu. Voulle responder a don Manuel. El ruego, según el ROM, en su artículo 92, es la formulación de una propuesta de actuación dirigida siempre a alguno de los órganos de gobierno municipal. Non son por alusións, isto non é un ruego. Entón, quero deixalo meridianamente claro, non é un ruego. Que Señor teñan ben alcalde, presentes. perdón, pero teníamos una pregunta que nos acaban de pasar ahora a través de un WhatsApp y la verdad que es para... nos preguntan si los alumnos de segundo de bachiller van a pagar o bono do mes de xunio, o sea que teñen a EBAU. Entonces non sei si van a... Temos que contestar, pasáronola por WhatsApp. Eso está estipulado xa na propia ordenanza, o sea, na propia tasa que fixe... Se va a pagar? No, que pagan desde que non me acordo das cifras exactas, desde mediados de setembro a mediados de xuño. Pagan 15 días de xuño, entonces. De setembro non Sí. se cobra, entonces vai unha por as outras. Entonces, aunque Van pagar, o sea, 15 días de xuño, ¿no? É a contestación. Pero si queren contestámoslle por escrito para máis seguridade. Estanlle dicindo que, ainda que o curso en setembro comece antes do 15 de setembro, non se paga, só se paga unha quincena. E, polo tanto, se o curso en xuño acaba antes tamén do 15 de xuño, pois pagará esa quincena. E, evidentemente, non temos persoal nin forma de calcular día a día do que teñen que pagar. Vostedes traballa en banca e saberá que iso é un traballo... Non, moi pouco. Non. Pero se non van, non pagan. Se non van, non pagan. Exactamente, se non van, non pagan. É que é tan sencillo como eso, doña Nieves. Queda levantada a sesión. La concelleira Flores.